Buenas tardes de nuevo a los oyentes de la radio. Saludamos a los espectadores de Televigo. Aquí, martes, entrevista dual. Está con nosotros el líder de los socialistas gallegos. Después de un fin de semana intenso, el que ha tenido Gonzalo Caballero, porque le hemos visto desde Oporto apoyando a Antonio Costa, el que va a ser de nuevo primer ministro de Portugal, el líder socialista de Portugal. Desde el apoyo y la participación en el mitin de Pedro Sánchez aquí en la ciudad de Vigo y después la foto con las candidatas a esas elecciones que están ahí a la vuelta de la esquina. Estábamos ahora durante la publicidad, Gonzalo Caballero y yo, haciendo cuentas de lo que queda de cara a ese 10N, que no queda tanto como parece y en términos políticos se pueden imaginar. En medio de todo esto, la semana convulsa que hemos vivido, la pasada, Barreras. También el contexto de Povisa, aquí en la ciudad de Vigo, en medio de buenas noticias como Conxemar. Debate sobre el estado de la autonomía que vivíamos hace 2 semanas, mucho que repasar y también por delante muchos asuntos. Así que saludamos al secretario xeral del PSDG-PSOE, Gonzalo Caballero. ¿Qué tal? Moi boas tardes. Hola, boas tardes, buenas tardes. Moitas cousas para analizar, entre outras. Señor Caballero, fin de semana intenso. Se lle parece comezamos por esa cita con Antonio Costa, o novo, de novo, seguramente se redite ese pacto de esquerdas, primeiro ministro portugués. Como foi ese encontro, esa participación no peche de campaña e a súa sensación do que votou tamén Portugal, señor Caballero? Bueno, a verdade é que estamos moi satisfeitos todos os socialistas polo resultado que acabaron os compañeiros do Partido Socialista de Portugal, do PS, acabando un resultado moi positivo para o partido, refrendando a posición mayoritaria dos socialistas en Portugal, aumentando o número de votos, o número de escaños, superando os 100 deputados nun Parlamento portugués que ten 230 deputados e, polo tanto, nunha posición moi mayoritaria que eu creo que refrenda o traballo feito por Antonio Costa e o seu goberno ao longo destes últimos 4 anos. Portugal viña dunha travesía moi complexa, de moitas dificultades, e o goberno socialista portugués amosou que os socialistas somos capaces de manter o crecemento económico e a vez de tomar medidas positivas no ámbito social. O sabe ben a maioría da cidadanía portuguesa, había dende logo moito impulso, efectivamente eu estive no peche de campaña invitado por Antonio, que se celebrou en Oporto o pasado venres, dende as 9 da noite cara a medianoite, cando se pechaba a campaña electoral. Foi un acto de moita intensidade, con milleiros de persoas respaldando o primeiro ministro portugués. A verdade é que Antonio é unha persoa con un firme compromiso cos valores socialistas, pero ademais é unha persoa moi llana, moi accesible, con moita facilidade para falar, con cidadanía que o para pola rúa, ten moita empatía co pobo portugués e, dende logo, todos os socialistas estamos moi satisfeitos porque este resultado de onte, ou de anteonte exactamente, foi un resultado moi positivo para o PS e, dende logo, creo que é unha boa noticia para todos os que cremos que as políticas públicas teñen que axudar para a xustiza social, para que ninguén se quede na cuneta. Durante moitas décadas o modelo económico en Portugal estaba dominado por fórmulas de facer política nas que había un nivel de desigualdade moi fondo, e creo que Antonio Costa demostrou como o socialismo democrático en Europa, ao igual que está facendo Pedro Sánchez en España, é capaz de combinar crecemento económico e medidas de xustiza social, medidas que buscan a igualdade, desenvolvemento do estado do benestar. O caso de Portugal é paradigmático e, dende logo, estamos moi contentos porque en Portugal Antonio siga sendo o primeiro. Da visita dos homes de negro, que non nos esquezamos que viña a Troika aquí con os homes de negro, que era un contexto moi complicado e sacou uno. Quería preguntarlle precisamente sobre isto, sobre Portugal. Vostede vai ser candidato á presidencia da Xunta de Galicia. Esa visita con Antonio Costa, que foi un exalcalde de Lisboa que entendeu moi ben que había que potenciar o norte, pois temos esa conexión ferroviaria que sacou, a liña do Miño. Vostede ten na súa axenda política ser presidente da Xunta, por exemplo, sendo de partidos diferentes, aquela relación Mario Suárez Fraga, reactivar a relación entre Portugal e Galicia, entre o norte de Portugal e Galicia? Eu creo que vostede sinala é moi importante, porque un dos tantas eivas, de tantos os defectos que deixa o mandato de Feijóo frente da Xunta de Galicia, é que Feijóo adicouse a gobernar para ele, para o Partido Popular, se olvidou do interese da maioría dos galegos e olvidouse tamén de contactos e de relacións, de lazos institucionais históricos que son moi importantes para o país. E a xenda de relacións internacionais de Feijóo, pois a verdade é que esqueceuse de Portugal, non ten existido avance importante nas relacións interfronterizas entre Galicia e Portugal. De feito, as relacións co goberno portugués pois están levadas a mínimos, e todo isto nos preocupa. En cambio, claro, o que fixo
ao longo destes 10 anos Feijóo, pois foi optar sempre polas relacións da dereita máis extrema. Por exemplo, nos seus contactos cando foi visitar Latinoamérica. E ainda acabamos de ver nas últimas viaxes que fixo ele a Latinoamérica. Onde foi Feijóo? Pois se foi a Argentina a falar con o actual presidente, que vai deixar de ser presidente en poucas semanas, cando perda as eleccións, con Macri, que justamente representa esa forma de entender a política dende os mercados máis liberais e de falla de sensibilidade social, ou foi tamén a México a reunirse con Peña Nieto cando xa non iba a ser reelexido presidente, 2 meses antes de que chegase a esquerda a gobernar en México. Por lo tanto, é unha cousa moi rara. Habería que falar moito desto polo miúdo, pero Feijóo non acertou en toda esta estrategia, e o que puxo foi os intereses do PP por riba dos intereses do país. O sábado, Pedro Sánchez, aquí na nosa cidade, en Vigo, temos por diante de CN nova cita electoral. Señor Caballero, non sei como analiza neste contexto, en Portugal 45,80 de abstención, tamén nun contexto político diferente. Nova cita electoral, non sei como analiza vostede como líder do PSDG-PSOE, seguramente en Madrid, moitísimas veces en Ferraz, falarán deste asunto. DCN, de novo, os galegos tamén temos que ir ás urnas. Como analiza, como se combate o hastío, o cabreo da xente, decir outra vez máis 4 veces en 4 anos? Bueno, eu quero decir aos vigueses e as viguesas e a todos os ouvintes de Radio Vigo Cadena Ser que hai que ir a votar. Que o voto é un dereito, é algo fundamental nun país. Que ás veces tamén se tenta lanzar dende os poderes conservadores un determinado nivel de hartazgo ou de cansancio por ir a votar que ten intencionalidade política. Eu entendo que no mes de abril houve un resultado electoral moi claro no que Pedro Sánchez gañou as eleccións e fronte a Pedro Sánchez non había ningunha outra opción para poder darlle un goberno a España, nin pola esquerda nin pola dereita. E todas as forzas políticas levaron ao país a unha situación de bloqueo que non beneficia. Eu creo que o 10 de novembro nos imos a xogar moito en España e en Galicia, nos imos a xogar o modelo de país que imos a ter ao longo dos próximos 4 anos. Fronte a Pedro Sánchez, o único que aparece é unha coalición de dereitas coa ultradereita, e eu quero facer unha chamada de atención a todos os ouvintes da radio para que non se queden na casa. Para que con esa situación de, bueno, xa votamos, agora hai que volver a votar, que ninguén se quede na dúbida, porque os votos van a decidir o goberno do país para os próximos 4 anos. E eu todavía veía na televisión o pasado domingo un acto da ultradereita en Madrid, con Santiago Abascal ao fronte, con 13.000 persoas enchendo un auditorio e cun discurso fascista, da ultradereita, retrógrado, machista, mentiroso, falaz, reescribindo a historia do país, danando os conceptos da democracia, da tolerancia, da convivencia, danando as liberdades, e esa forza de ultradereita Vox que se vai presentar ás eleccións, que sacou 80.000 votos en Galicia nas últimas eleccións xerais, é a forza política que dirixe a axenda de Pablo Casado. Porque Pablo Casado, onde goberna, é gracias a Vox. Así gobernan en Madrid, así gobernan en Murcia, así gobernan en Andalucía, e así queren gobernar España. Así que eu lle teño que decir a todos os que nos están escoitando que non teñan ningunha dúbida en que hai que ir a votar. Que ir a votar é un dereito polo que se loitou durante moito tempo, e o problema sería decidir gobernos sin poder votar. Non nos queixemos dos resultados que non nos gustan se non acudimos ás urnas. Eu estou convencido de que en Vigo vai haber unha participación moi importante. Pero entende vostede un pouco o cabreo da xente, o hastío de... Sí, pero non co Partido Socialista, falo en xeral, por non chegar a entendementos. Eu entendo todo este escenario, pero tamén quero trasladar que se o presidente do goberno que gañou as eleccións podía buscar calquer fórmula para chegar ao goberno e probablemente na súa clave persoal fose máis sinxelo, hoxe sería presidente do goberno, pero habería que ver como estaba o goberno configurado e con que claves, non? Dende logo, nós temos que entender que as forzas de esquerda son os nosos aliados, pero que se o presidente do goberno considerou necesario que os cidadáns acudan ás urnas, hai que entender que é un exercicio de responsabilidade que pon os intereses colectivos por riba dos seus intereses persoais. E dito isto, o 10 de novembro non imos a votar decidindo pois de quen foi máis culpa de ir ás urnas ou que nos gustaría que fose. O 10 de novembro imos a decidir o goberno de España para os próximos 4 anos. E nos imos a xogar unha cuestión fundamental, que o avance en dereitos e liberdades e o avance en dereitos económicos e sociais. Nos últimos
tempos vimos como un goberno socialista en España subiu as pensións cando o Partido Popular non as subía. Vimos como un goberno socialista en España subiu o salario mínimo interprofesional cando un goberno do Partido Popular non o facía. Vimos como houbo unha aposta clara polas axudas á dependencia cando non as había co goberno do Partido Popular. Vimos como se fixo unha aposta importante por aumentar as bolsas na educación pública moi por riba do nivel do Partido Popular. Vimos como hai un compromiso coa igualdade real e cos orzamentos contra a violencia de xénero e a violencia machista, aumentando orzamentos e non os había co Partido Popular. Pero que, ademais de toda esta cuestión de económica e social, que permita que teñamos un país cun modelo que permite ser máis inclusivo, apostando pola educación pública, pola sanidade pública, polas pensións, todo isto que ao Partido Popular non lle gusta, e que, ademais, nestas eleccións nos xogamos as liberdades e os dereitos. A liberdade e o dereito a que as mulleres poidan decidir a interrupción do embarazo. A liberdade e o dereito a que os cidadáns poidan decidir unha morte digna coa eutanasia. A liberdade e o dereito á igualdade entre homes e mulleres, para que as mulleres teñan os mesmos dereitos que os homes. E tamén o dereito a unha memoria digna, a retirar os restos do dictador, do Baldo Caídos, sin ter que escoitar a membros do Partido Popular falando de queimar igrexas ou falando de barbaridades que dicen dende a ultradereita de Vox. Polo tanto, o Partido Popular, que perdeu a centralidade e a moderación política dende que pacta con Vox, representa neste momento unha opción que supón un risco de involución neste país, de retroceso. Así que eu lle quero decir a todos os que nos escoitan, aos vigueses e viguesas, que esta é unha cidade progresista, é unha cidade de traballadores e de traballadoras, unha cidade feita a si mesma ao longo do século XX, loitando polos avances na democracia, loitando contra a dictadura, loitando dende a esquerda. É unha cidade que tivo un resultado moi importante de avance co Partido Socialista, e lle queremos decir aos vigueses e viguesas que Vigo ten que volver a ser unha vanguardia no progreso, na aposta polas liberdades e na aposta polo avance social. Lle pedimos a Vigo que apoie a opción progresista que lidera o Partido Socialista. Ainda non sabemos que vai pasar, pero as enquisas destes días falan dun escenario máis ou menos parecido ou semellante. Agora está o factor Íñigo Errejón con Más País. Tamén, outro día en ese foro La Toja, en Atoxa, que suena bastante mellor que La Toja. Mellor. Felipe González e tamén Mariano Rajoy, dous expresidentes, señor Caballero, falaban dunha gran coalición estilo Alemanha, ou poñían en riba da mesa esa posibilidade. Non sabemos aínda o escenario que vai sair das urnas do DCN e como se vai poder facer esa combinación para pactar, non? Mira, eu creo que o Partido Socialista está calentando motores. Estamos calentando motores e se o Partido Socialista quenta ben os motores, o Partido Socialista é imparable. Porque os cidadáns saben que en frente de Pedro Sánchez non hai ningún goberno de progreso e posible para o país, que a única opción real é o goberno do Partido Socialista. E, polo tanto, imos a decidir se avanzamos co Partido Socialista ou se retrocedemos coas tres dereitas. Imos a decidir se desbloqueamos a idea de que non hai goberno ou se volvemos a optar por unha posición de bloqueo. Así que, máis alá do escenario que se pode percibir agora neste momento, eu creo que quedan 4 semanas ata o 10 de novembro, hai un tempo para mobilizar a cidadanía, para que a cidadanía que quere progreso que vaya a votar, e nós, dende logo, para lle pedir o voto. E lle digo con total claridade, mentre o Partido Popular este entregado aos brazos da ultradereita, non hai ningunha opción de que o Partido Socialista poida establecer pontes de goberno co Partido Popular en ningún lugar. Nós somos a esquerda, unha esquerda na que se pode confiar, unha esquerda que sabe gobernar, unha esquerda que goberna en Galicia en 3 das 4 deputacións, unha esquerda que goberna en 5 das 7 grandes cidades galegas, unha esquerda que en Galicia goberna en máis de 100 concellos. O Partido Socialista ten alcaldes e alcaldesas en Galicia que gobernan ao 55% da poboación. Somos unha esquerda na que a cidadanía pode confiar porque somos a casa común do progresismo. E, por tanto, lle queremos decir a todos os que votaron ao Partido Socialista nas eleccións xerais, nas eleccións municipais, nas eleccións europeas, que estas son unhas eleccións moi importantes e que se queren o mellor para o país, se queren o mellor para a cidadanía, non hai ningunha alternativa posible frente ao Partido Socialista. Estas eleccións xerais, señor Caballero, son un test de estrés, utilizando a terminoloxía bancaria, de cara ás eleccións autonómicas. Por exemplo, imos ter a Más País con Carolina Vescansa, que anunciouse tamén como unha candidata por A Coruña, posibilidades, aínda non sabemos que vai pasar con En Marea. Vai ser tamén un test de estrés de cara
as eleccións autonómicas ou como ve vostede? Bueno, eu creo que en Galicia o que estamos vendo nos últimos tempos é que hai unha nova maioría social de cambio, que se hoxe houvese eleccións autonómicas, Feijóo non ten ningunha papeleta para poder reeditar unha maioría absoluta. Acabouse o tempo das maiorías absolutas en Galicia e o Partido Socialista é a forza política que ten o impulso, que ten a capacidade, que ten a penetración no territorio e o contacto coa cidadanía, un partido de proximidade, próximo á cidadanía galega, para abrir un novo tempo político. Por lo tanto, todas as eleccións son moi importantes, dende logo estas eleccións van tamén a permitir plasmar cal é o pensamento dos cidadáns en clave de goberno de España. Eu creo que se hai unha movilización amplia nestas eleccións xerais, volverá a haber unha maioría clara das forzas progresistas lideradas polo PSDG-PSOE en Galicia, e dende logo nós lle queremos decir a Feijóo que despois de máis de 10 anos ao frente da Xunta de Galicia, o tempo de Feijóo xa está finiquitado, que é un gobernante que adicou esta legislatura a tentar colocarse en Madrid na sucesión de Rajoy, que non lle saíron as contas, e que agora está pasando o tempo en Galicia sin gobernar. Feijóo non resolve ningún dos problemas importantes das galegas e dos galegos. Feijóo está out, está fora da realidade do país e, polo tanto, ademais de que este out, lle temos que decir a Feijóo que está over, que se lle acabou o seu tempo político en Galicia, que temos que abrir unha nova etapa. E creo que esa é unha realidade que se percibe moi ben en todo o país, especialmente no ámbito urbano e especialmente aquí en Vigo, porque os cidadáns en Vigo saben que Feijóo foi un gran inimigo da cidade, que non contou cos vigueses e coas viguesas, que deixou de apostar pola cidade. É algo que fixo en xeral con todas as cidades. Feijóo lle tivo medo ao escenario urbano e, de feito, suspendeu electoralmente en todas as cidades galegas, en Vigo, na Coruña, en Santiago, pero aquí en Vigo é moi evidente. Nos coñecemos ben esta cidade, eu sou un de aquí e vivo na miña cidade, e sabemos que hai, dende logo, un suspenso claro do goberno da Xunta de Feijóo en Vigo. E o vemos en tantos temas, por exemplo, por citar unha, sanidade pública galega, onde Feijóo de repente empeza a recoñecer pois que a súa política sanitaria foi un desastre. E todavía os datos que acaban de sair do último semestre deste ano, do primeiro semestre deste ano, últimos datos publicados, pois amosan como en Vigo, onde as listas de espera son especialmente longas, todavía se acrecentaron ao longo do primeiro semestre do ano 2019. Nos pacientes de máis gravidade, os que teñen que ter xa unha operación con carácter inminente, aumentaron en media según os datos do Sergas, que ademais están moi ben tratados sempre para tentar aparentar o mellor, pero incluso os datos oficiais recollen que para os pacientes de máis gravidade a lista de espera aumentou ao longo do semestre, do primeiro semestre, e que especialmente aumentaron tamén as listas de espera para as consultas en Vigo, en área metropolitana de Vigo. Todo isto, dende logo, nos preocupa e é unha mostra de como Feijóo nin gobernou, nin goberna. Xa que saca o tema da sanidade, quería preguntarlle, Povisa, que tivemos unha semana moi intensa, Povisa e Barreiras, quero tratar estes dous asuntos. Povisa, dende a petición, por exemplo, de Marea, de por que non rescata a Xunta de Galicia a Povisa, o contexto, xa non somente de sanidade e o que ten de xente que pois son pacientes en Povisa, senón tamén os 1.500 traballadores. Dende o seu punto de vista, como hai que tratar este tema e como analiza vostede, señor Caballero? A situación da sanidade amosa como Feijóo non apostou pola sanidade pública, como non o fixo no conxunto de Galicia e especialmente tamén aquí en Vigo e na nosa área. Abandonou a sanidade na medida en que hai menos camas hospitalarias en Galicia que cando el chegou, que como hai máis problemas nas listas de espera, inda que eles buscan mecanismos para maquillalas e non amosalas, pero, claro, cando dicen dende a Xunta é que as listas de espera se reducen, e os cidadáns nos escoitan pola radio, nos escoitan na televisión, e todo o mundo ten na súa familia a un amigo, un paciente ou un familiar que leva a mellor 6 meses, un ano e medio esperando unha intervención, pois claro, isto é a idea de que hai un goberno que nos minte, e non necesitamos un goberno que nos diga a verdade. O que pasa é que este goberno da Xunta tentou sempre engañar, xogar coa publicidade, xogar cos medios de comunicación públicos utilizados a disposición do Partido Popular de Feijóo, e nos enganaron de forma continua. E iso vemos aquí en Vigo de forma clara, onde fallou a aposta polo público na sanidade. Fallou por los distintos sistemas. Fallou na posta en funcionamento do Álvaro Cunqueiro, onde o público tiña que ter moito máis peso, o propio modelo de financiamento, o modelo de xestión, os problemas que existen, que dende logo foron moi chamativos. Levaron a cidadanía de Vigo a acudir ás rúas para colapsar a cidade frente a Feijóo e frente aos recortes sanitarios e ao desmantelamento que fai Feijóo da sanidade pública.
que tira gracias ao compromiso dos traballadores, dos médicos, das enfermeiras, dos auxiliares, dos enfermeiros, das médicos, é dicir, todo o profesional sanitario que fai un traballo moi digno. E logo, no caso de Povisa, pois é unha mostra tamén, xustamente algo que é moi chamativo, un hospital privado cun concerto público que implica unha cantidade de fondos moi cuantiosa cada ano, por riba dos 80 millóns de euros, e en cambio, de repente, os propietarios do hospital, por as circunstancias que consideren, deciden pasalo a outra empresa, non? E claro que nos chama a atención, porque é unha mostra do risco que corre a sanidade, porque igual que se pasa a un determinado grupo, ese grupo pode pasalo a outro, ou en calquer momento pode haber calquer tipo de colapso ou de deixación de funcións, ou que por cuestións empresariais alguén queira deixar de funcionar ou de facer funcionar ese hospital en algún momento. Polo tanto, eu creo que a política sanitaria suspendeu, nós imos a facer dende o goberno da Xunta, cando haxa eleccións autonómicas, e así nos dan o apoio os galegas e os galegos, un compromiso prioritario coa sanidade pública galega, e a cuestión da defensa do público na área sanitaria de Vigo implicará un plantexamento distinto de aposta polo público na xestión do Álvaro Cunqueiro e tamén nas relacións co Hospital de Povisa. En 2022, o novo goberno, o resultante das urnas en Galicia, vai ter que tomar decisións, porque hai que renegociar o acordo, ou remato o acordo con Povisa. A ver, ao final é un hospital privado que acaba da financiación fundamentalmente pola vía pública, porque ademais non é un hospital privado que teña unha línea privada por si mesma, que parece ser que é algo que queren desenvolver os novos propietarios, non? E, polo tanto, eu creo que é necesario un novo conselleiro ou conselleira de Sanidade que poña toda a atención e a presión sobre os intereses privados, porque coa sanidade pública non se pode xogar, e, dende logo, nós imos a plantexar un proxecto político e un programa de goberno en Galicia que vai a ter todas as cuestións da sanidade pública como prioritarias, e, dende logo, estamos estudiando polo miúdo toda a cuestión tanto de Povisa como de Álvaro Cunqueiro para facer o maior compromiso con Vigo e coa sanidade pública con Vigo que poda facer calquer partido político. Na semana de Conxemar, que estábamos todos moi contentos, señor Caballero, chegou ese torpedo á línea de flotación que foi Povisa e outro Barreras, que tamén estamos falando dun pilar económico moi importante de Vigo, da área metropolitana e tamén da economía galega a través do sector naval, do sector da construción, dos asteleiros. Está preocupado vostede con Barreras, co seu futuro inmediato? Bueno, inmediato ou mellor a medio prazo, non? Porque agora a carga está garantida, pero imos ver que pasa con os vigueses e as viguesas, cando fan un análise de como está Vigo, se atopan en que en todos os ámbitos onde Feijóo ten que tomar decisións, hai problemas. Feijóo non tivo política industrial en Galicia ao longo dos últimos anos. E non o recoñece. Non tomou decisións para resolver os problemas. Se lle preguntamos aos vigueses e as viguesas quen é o conselleiro de Industria da Xunta de Galicia, estou seguro de que os que nos están escoitando agora non poderían decir o nome. A amplia maioría. Porque é a mellor mostra de como Feijóo non fixo política económica e política industrial. A única política que fixo foi a dos recortes. A de poñer a tixeira e a de chegar a acordos coas forzas do mercado privadas, cos intereses económicos privados. E claro, vostede do que falamos e como nos deixa despois de 10 anos esta área metropolitana? Pois onde estaba Pescanova xa está todo cambiado, onde estaban as caixas xa non están as caixas, Vulcano en situación moi grave e o conselleiro sin solución, o tema de Barreras emerxe agora un gran problema, vou a facer algunha referencia máis, problemas co Cunqueiro, problemas con Povisa, sin desenvolver os temas de infraestructura, a área metropolitana, todos os temas de ámbitos importantes que Feijóo tiña que desenvolver están sin facer. As residencias para os maiores. Que necesidade máis grande hai no país, en Galicia? Faltan 14.000 prazas de residencias para maiores. E aquí en Vigo faltan milleiros. Canto sabemos nas nosas familias, no noso entorno, que hai cada vez máis xente maior e que non hai unha residencia pública que poida ofertar prazas en condicións que unha familia normal poida resistir. En unha poboación cada vez máis envellecida, isto é moi grave. Por lo tanto, Feijóo fixo unha desfeita. Olvidouse de Vigo, olvidouse dos intereses das cidades, porque igual que o digo en Vigo, o podemos decir cada vez que vamos a unha cidade, e se vamos aos pequenos concellos, e todos aquí en Vigo tamén temos moitas veces un concello do que ven os nosos pais, ou no que vivimos, ou demais, e ao final van moitos vigueses os fines de semana aos seus concellos de orixen. Son conscientes de que, ademais de que non apostou polas cidades, abandonou o medio rural. Nos deixa unha Galicia máis baleira, nos deixa unha Galicia que está olvidada dende o goberno da Xunta. Claro, fala vostede de Barreras, é un tema moi importante, sí, sen dúbida, moi grave, porque, mire, Feijóo anunciou
cun acordo con Pemex a construción de uns 20 buques para facer en Galicia. Daquela promesa que incluso retransmitiu pola TVG en directo, como un gran compromiso de país para gañar as eleccións, porque pasaron as eleccións e non fixo nada. Toda esa mentira de Feijóo continua se acabou concretando na construción de dous buques. Frotelo e outro buque máis, que foi o que se fixo. Pero claro, todo este acordo con Pemex é algo que nos preocupa, porque Feijóo foi a México varias veces. Feijóo sacou a foto cun director xeral de Pemex co que el chegaba a acordos, que hoxe é un prófugo da xustiza mexicana, que está acusado de sobornos, que está acusado de corrupción, que está acusado de tráfico de influencias. Esa foto a ten que explicar tamén Feijóo, porque todavía este ano foi Feijóo, hai un ano, a estar co presidente de México, gran amigo del, Peña Nieto, barrido electoralmente xa, porque se representaba a dereita en México frente a López Obrador. Claro, chegou o novo goberno que dixo é que aquí en Pemex hai problemas de corrupción. E teñen que explicarlo aquí en Barreras, porque cando se puxo o escenario do nova etapa, eu lembrome ben cando entrou Pemex o que decían. E o que decían naquel acto é que o éxito de Barreras é o éxito de Galicia e o éxito do goberno da Xunta. Pois lle queremos decir a Feijóo que os problemas de Barreras evidencian o fracaso do goberno da Xunta e o fracaso de Feijóo. Hai un preconcurso de acredores que nos preocupa moito, porque é un asteleiro que ten carteira de pedidos, e é moi importante o asteleiro, porque hai familias que traballan aí, e porque ademais ten unhas relacións coa industria das auxiliares que supón no entorno de máis de 1000 postos de traballo. Así que non se pode xogar. Agora o que toca é sacar adiante a situación do asteleiro, pero dende logo o que nos queda é a imaxe da corrupción en Pemex, coa que Feijóo tivo fotos e contactos, e nos queda tamén a falla de xestión de quenes foron decididos para xestionar Barreras ao fronte coa connivencia da proximidade de Feijóo nese esteleiro. Unha última cuestión quería preguntarlle, falando de temas, asuntos centrais que estarán enriba da mesa, seguramente o debate político nas vindeiras semanas, cando veñan as candidatas maioritarias e algún candidato aquí da provincia de Pontevedra, os diferentes partidos, o tema da comunicación que tanto preocupa os galegos. AP9, a transferencia da AP9 que está enriba da mesa, o sistema RTMS aínda en probas dende hai moito tempo para esa conexión máis rápida entre Vigo a Coruña, pasando por Vigo, Pontevedra, Vilagarcía, Santiago. As probas do AVE que siguen tamén un paso máis polo miúdo, que non permiten que aínda se poda abrir ese tramo Zamora-Pedralba de la Pradería. En medio, señor Caballero, temos o recorte anunciado por Renfe na conexión ferroviaria entre Vigo e Barcelona, mudando a un tren que é de mercadorías, máis lento, con vagóns máis bellos, de serie 7 a serie 6, e de 14 horas e 51 minutos a 15 horas 21 minutos. Bueno, non sei, pregúntolle como lle quero preguntar a moitos dos... Voulle dar unha vez pincelada. En primeiro lugar, o tema do tren a Barcelona é un problema complexo, el de longa situación estrutural, no que dende logo hai que facer unha mellora importante, e sen dúbida, máis alá de que haxa unha determinada liña ou que tarde media hora máis ou menos, o certo que os vigueses para ir a Barcelona pois temos unha dificultade moi grande para ir en tren. É certo que tamén, claro, hai que recorrer todo o norte da península e ademais pois a aposta é complexa. A prioridade como funcionou o sistema radial das infraestructuras en Galicia en España pois sempre foi a través de Madrid como punto radial, é algo que hoxe por hoxe está cuestionado, se fixo adecuadamente, pero é certo que ese era o mecanismo. Entón, eu creo que hai que ir pasiño a pasiño, é dicir, non podemos agora decir que vayamos a comprometer un AVE a Barcelona, porque probablemente xa demanda, nin sexa hoxe por hoxe algo posible. Unha maquinaria moderna, falaba sobre todo eso. A clave fundamental é a chegada ao AVE a Galicia e tamén a Vigo. E eu creo que hai que poñer con claridade que o goberno socialista está cumprindo ao 100% en materia de infraestructuras con Galicia. Que está cumprindo coa chegada ao AVE, na que non hai nin un só segundo que se poida atacar a responsabilizarse ao goberno por ningún retraso. É dicir, todas as disposicións orzamentarias se fixeron, todo se contratou, todo está plantexado para desenvolverse con normalidade, os técnicos teñen que facer as probas e demais, porque a seguridade é moi importante, e, dende logo, os tempos no AVE están cumpríndose. É certo que me dice vostede, pode haber 1, 2 meses de retraso nese tempo, terán que decir os técnicos, pero non vai ser en ningún caso nada achacable
nin ao goberno, nin á ADIF, no seu nivel de investimento. Todo o que se puido investir, dende que chegou o goberno de Pedro Sánchez para que o AVE chegase a Galicia, se fixo. E a partir de aí hai que deixar que os técnicos, os enxeñeiros e demais tomen todas as medidas de control para que esa chegada non corra ningún risco, porque todos sabemos a importancia que hai que ter coa seguridade no transporte ferroviario. E como iso, pois tamén máis cuestións, é dicir, mentras estaba trancado o plan de estudio para a chegada do AVE por outras vías a Galicia, concretamente a Vigo, o goberno desatascou cun estudio de impacto medioambiental que se puxo de novo en curso. En temas como a AP9, por primeira vez, se permitiu abrirse o debate parlamentario, porque Rajoy vetaba ese debate. Sí. E incluso hai unha sentencia que haberá que falar con claridade que dice que o que facían non era posible, que estaban trampeando o sistema democrático por non deixar debatilo. Pero o PP nin solucionou, nin poxo solucións. É dicir, que co goberno socialista as cuestións das infraestructuras están cumpridas. E cando se fala de investimentos en Galicia, eu quero dicirlle ás galegas e aos galegos que houve unha inversión histórica en Galicia que se fixo con este goberno, que é a construción das fragatas nos asteleiros de Navantia, que supoñen 4.300 millóns de euros que se van a dedicar na próxima década en Galicia a inversión, e que é un nivel de investimento sin precedentes, é o segundo maior nivel de investimento na historia de Galicia despois do AVE, e a renglón seguido. Eu creo que o tema de infraestructuras o goberno está atendendo, está cumprindo, pero tamén lle quero dicir ás galegas e aos galegos que a nosa prioridade é o avance social, que queremos manter todo o compromiso coas infraestructuras, pero que nunha Galicia na que os salarios son máis baixos que na media de España, no que as pensións son máis baixas que na media de España, na que hai problemas de emprego, na que hai soldos baixos, na que hai dificultades de moitas familias, 50.000 familias con todos os membros desempregados, que iso nos preocupa moitísimo. E para toda esa dificultade social é para o que o Partido Socialista é o máis necesario, para apostar por subir as pensións, para apostar por unha educación que permita a todos os nenos e nenas ter a mellor calidade na súa formación para poder ascender socialmente, no compromiso coa sanidade pública, no compromiso coa dependencia, que importante é para unha Galicia con poboación cada vez máis maior, que haxa fondos da dependencia para axudar aos nosos maiores, aos nosos pais e avós a darlle calidade de vida. Todo ese compromiso social é o que é a garantía do Partido Socialista. Ese é o noso ADN, e eu lle quero decir aos vigueses e ás viguesas que son cidadáns progresistas, comprometidos co avance social, que esta é unha cidade moderna, que loitou pola democracia, que loitou polo estado de benestar, que mobilizouse sempre que había que estar nas rúas polas causas nobres, que o 10 de novembro nos xogamos o futuro do país e que non nos podemos laiar se nos levamos un susto o 11 de novembro. Así que lle quero decir aos meus veciños e veciñas de Vigo que o 10 de novembro acudan ás urnas, que voten en sentido de país e que o voto útil, o voto que non se perde en forzas minoritarias, o voto útil para unha Galicia e unha España progresista, o voto útil para frear a dereita e a ultradereita e o voto ao Partido Socialista. Gonzalo Caballero, líder do PSDG-PSOE, moitísimas grazas por estar con nós despois deste fin de semana intenso e grazas por acompañarnos aquí nesta entrevista. Moitas gracias, sempre un placer estar en Radio Vigo, que ademais me queda cerca da casa, e un placer estar por aquí con vostede, Jacobo, e con todos os ouvintes. Pois xa falaremos antes do DCN seguramente, e despois tamén de DCN para facer, porque xa non quedarían máis, xa as seguintes son as galegas. Estamos preparados, bueno, digo para, eu, non sei. Estamos preparados para que cando Feijóo convoque eleccións autonómicas, sacar a opción do Partido Popular do control da Xunta, que haxa unha nova maioría social, unha nova alianza coas galegas e cos galegos. Queremos un presidente do goberno en España que é Pedro Sánchez e queremos un goberno socialista que andaxe autonómicas. Moitísimas grazas por estar con nos. Grazas. Imos facer un alto e de seguida voltamos para despedir na radio. Deica agora.